Altri é un atentado ecolóxico en contra de Galiza e a cidadanía galega e nós con ela non llo imos a permitir. Esta batalla ímola gañar pese ás súas mentiras e ás súas manipulacións. Mentiras, señor Rueda. Mentiras, señor Rueda, como que estamos ante unha decisión técnica, cando todo o mundo sabe que esta é unha decisión política tomada polo seu goberno, que mesmo aproba normas a medida da macrocelulosa e que no seu empeño por ser o comercial de Altri está vostede rozando a prevaricación, señor Rueda. Ahora xa coñecemos por que o Partido Popular quería xestionar os fondos públicos e os fondos europeos. Ahora témolo claro. Porque se por vostedes fora, hoxe os 250 millóns se os xestionaran vostedes xa estarían en mãos desa empresa e xa se estaría construindo ese proxecto empresarial. E en segundo lugar, o quero decir claramente aquí, en sede parlamentaria, sin ocultacións, como vimos facendo desde fai moito tempo, se polo PSDG dependera, este proxecto recibiría 0 euros de fondos públicos, porque nin cumple nin o merece, señor Rueda. Maldita hemeroteca e maldito diario de sesións. Ou son vostedes unhos ineptos, ou son unhos mentirosos, ou non se enteran de nada, ou todo a vez. Ou todo a vez. Mire, vostedes dous, que agora sobreactúan todo o que poden para intentar tapar isto que está aí, é irrebatible, son os mesmos que decían que isto era maravilloso, pelesaban por apuntarse o tanto de que fora os seus concellos. Decían que era unha traizón que non fora as zonas que vostedes querían que fora. Isto, ano 22 e ano 23, o que xa coñecían perfectamente. Cal foi a diferencia? Que chegaron as eleccións e de repente aquelo que pelesaban por inaugurar agora pelexan por derribalo.